Colechans. Vamos facer unha entrevista a dúas mulleres que traballan e viven en Benrío. Estamos con Muche e con Nieves e vamos facer unhas preguntiñas para polo Día da Muller Traballadora para saber onde traballan. Como chamades? Era Muche. E ti? Nieves. Canto tempo levades traballando? No colegio? No colegio 30 anos. Cantos anos tedes? Eu 63. Eu 54. En que parte de Benrío vivides? Agora en Xastos. Pero viví, podo dicir que onde viví, son nacida na Chan. E ti? Eu en San Silán. En que idioma falades normalmente? En En que idioma falades normalmente? En calle. En gallego. Hai moito tempo que vivides en Benrío? Eu toda a vida viví na Chan, viví no Outeiro e agora en Xastos. Nunca salí de Benrío. Eu nací no San Silán e vivo no San Silán e non salí no San Silán. Como é o vosso traballo aquí? Pois limpiamos o que os rapaces dejan sin recoller, a veces hai que recoller e limpiamos, Limpiar as mesas, limpiar as mesas, o polvo. o polvo, vamos ao gimnasio, recollemos os papeles fora, non as dúas, nos toca, porque cada un ten a súa zona para limpiar. Que relación tedes coa escola? Moi ben. Temos unha relación moi boa. O colegio, con todo o colegio, con todos. Tedes algunha relación algunha outra relación co colexio? En este momento non. Neste momento, Fillos aquí, as fillas aquí para agora. eu tamén. Tuve 2 fillos aquí no colegio. Teño unha neta matriculada o ano. Espero que... Pensades seguir traballando aquí? non falta moi pouco, logo me vou a jubilar e teño ganas de jubilarme. Eu espero terminar tamén. Espero coller a jubilación aquí. Estades moi contentes co traballo? Sí, Sí, estamos contentos. Gustaríavos traballar no colexio de alguna outra maneira? No, ahora, eu xa non. Ahora porque nos queda queremos terminar como estamos. Moitas gracias por estar aquí con nós. Vale, encantada, cando queirades, aquí estamos. Hola, somos Bruno Dani e estamos aquí no IES Carlos Casares para coñecer a unha muller que vive e traballa en Benrío. Esta señora chamase Tina e vai nos contar un pouco o seu traballo en Benrío. Bueno, chamome Tina, vivo moi preto do Colexio Chas, no Camiño da Regada. Viven 2 nenos aí no Colexio Chas, que agora os teño aquí. Teño unha nena que está en primeiro da ESO, facendo a ESO aquí, e un neno que está facendo segundo de bachillerato. Bueno, o meu traballo aquí consiste en atender os cativos, que me encanta. Nada, levo aquí 5 aniños, espero que teña para algún máis, polo menos para ver os que veñan de Chans, as novas xeracións que veñan para aquí, a ver se podo atender aquí. Buenos días. ¿Qué trabajas? Pues aquí soy autónoma y trabajo en esta tienda, que era de mi madre.
Cantos anos levas traballando? Pues 39 años trabajando aquí. Levas para un cliente en especial? Con todos los clientes tienes que llevarte bien. Te guste o no, todos son clientes y todos te tienes que llevar bien con ellos. Vecinos que no conozcas, vecinos que no conozcas, con todos bien. Coñeces algún alumno do colexio que venha a comprar habitualmente? Sí, bastantes. Non sei se tes antes que estou traballando en Italia, cantas oracións llevades nesta tema? 2, mi madre está allí y yo, por ahora. Pensabas pasar ya otra vez a tus filhos? Pienso que mis hijos, tengo 4, pero creo que ninguno va por la labor. Una trabaja en una joyería, la otra no tiene empleo, pero no les gusta mucho. Aunque hicieron comercio, no les gusta mucho el trato con la gente, con el público. Prefieren otras facetas. Y los dos chavales también otras facetas, carpintería y así, trabajando de distintas cosas. ¿Tienes alguna relación con el colegio? Pues sí, tuve 4 hijos en el colegio y sobrinos también, tengo 4 hijos. La mayor tiene ahora 31 años y el pequeño tiene 22. O sea que ya hace tiempo. Ya llovió. Bueno, pues chao. Chao, gracias. Estamos no Mosteiro e vamos a entrevistar unha muller que traballa e vive en Benvive. Hola, eu son Paula e ele Marcos. Estamos no quiosco de Marchí, no Mosteiro. O meu traballo consiste en, pola mañán, cando chego abro a prensa, controlo que veña ben os exemplares por si falta algún, despois os poños todos no sitio, despois empezos a atender a xente, e como normalmente, gracias a Dios, teño moito traballo, pois entre que atendo a unha persona e a outra vou poñendo as revistas no sitio. Bueno, despois hai que poner gominolas, despois hai que levar o control das devolucións, porque teño que devolver as revistas que sobran cada día. Hai que facer unhas devolucións pola noite que era da prensa e logo a fin de semana hai que facer as devolucións das revistas. E logo, pois, tamén teño sellado de quinielas e de primitivas, hai que controlar que os premios se metan nun sobre, logo, pois, entonces hai que controlar que ao fin de día que a suma dos premios que se pagaron estean ben feitos, e despois unha vez á semana hai que metelos nun sobre para mandalos para Madrid. Ese é outro traballo, aquí hai moitos traballos variados. Tes alguna relación co colexio de Benvive? Bueno, teño moitos clientes do todo o colegio de San Benvive. Fai anos, cando isto era un pouco máis pequeno e non me levaba tanto tempo, unha temporada que tiña plantas para vender e hubo unha temporada que vendía descatos para recaudar fondos para excursión, me parece que era. E entonces eu era que nos levaba. Eu despois empecé a ter moito máis traballo e xa non podía dedicarme a iso e os das plantas por ese. Que vai? Que vives pola zona? Sí, miña casa é aquí ao lado. E esta da arriba tamén é miña. Como é o traballo hereditario? Non. Isto foi un invento meu que se me ocurriu fai 21 anos. Empecé a pensar en que, bueno, como meus fillos eran pequeniños e non podía marchar a traballar fora de casa porque se leva moi pouco tempo, pois se me ocurriu a ver si con este sistema podía atender os fillos, atender a casa e ter un aporte económico normal. E bueno, me deu resultado. Foi ben. Ti queres que eles que pasen a traballar aquí, non? A eles xa non lle gusta estar aquí, va a empezar, porque se dan conta que traballo moitas horas. Pero bueno, un xa está traballando, funcionario, co cual ten un traballo fixo. E outro ainda non está traballando, co cual igual lle vai a tocar quedar aquí se non encontro outra cousa. Pero me gustaría que encontraran
por un lado me gustaría que encontrara un traballo en outro sitio porque este é moi esclavo, pero por outro lado tampouco me gustaría que isto se fora perdendo, posto que me costou moito traballo levantalo, efectivamente. Bueno, pois... Moitas gracias. Nada, gracias a vos. Seguimos en Mosteiro e vamos a hacerlle unha entrevista a unha muller que vive e traballa aquí en Vive. Hola, bons días. Eu son Paula e de Marco. Estamos aquí con Angelina na tenda de Marisa. Hola, levas juntos a escola? Desde o 81. Coa tienda. Sí. Que consiste máis ou menos o teu traballo? Pois, primeiro empezamos ca carnicería, que a carnicería xa estaba antiguamente alquilada. Entonces, cando se quixeron xubilar, pois, nos dixeron se acollemos nos ou senón un traspaso. Entonces, collemos a nós. Entonces, eles me enseñaron que tiña que ir a Plaza de España, ali na calle Couto, que ali tiñan unha, e ali foi onde aprendí a deshuesar, e ato seguido, xa empecé. E depois, ao cabo de medio ano, un ano, fixemos a tienda. E entonces, as dúas cousas. A ternera, tiñamos un señor que se dedicaba a comprar a ternera, e nos eu a desfacía, matada no matadeiro Macomús. E así. Custouche moito levantar esta tenda, este local? Bueno, a carnicería naqueles tempos xa estaba rodada porque non había os supermercados, non había nin Alcampo, nin o Carrefour, nin o Corte Inglés, e entonces se vendía máis, agora cada se vende menos. A tienda, de paso que viñan a carnicería, pois viñan a comprar a tienda. Vives por aquí cerca? Sí, no mesmo edificio. Ah, vale. Tes alguna relación co colexio de Champions? Moitos anos, moitos anos. Sobre uns 22 anos ou así. Os meus nenos, as dúas maiores, empezaron en Chans e actos seguidos empezaron os dous rapaces. E Silvia agora está en Barcelona facendo un máster de edición. Cristina está en Italia traballando, estuve traballando aquí, ahora está en Italia. José está facendo agora un curso de agricultura. E Javier está traballando. Moi ben. Na tenda, axúdache algunha persoa da tua familia? Antes me axudaban elas. Cando salían da escuela, viñan pa aquí e eles tamén me axudaban. E depois, cando tiñan tempo libre, pois, en vez de andar pola calle, estaban aquí. Pois moi ben. Moitas grazas. Na cinco ven todo alento, 7 estrelas me agardaban. Era noite, lúa clara e Este era eu son Marco. Viñemos aquí ao Colexio Mosteiro para facerlle unha entrevista a unha profesora de infantil. Estamos no Colexio Mosteiro con Margarita, que traballa aquí, e nos vai a contar un pouco do seu traballo. Cantos anos levas traballando neste centro? Neste centro, ahora mesmo, levo 5 anos. Xa estuve antes, estuve hai 8 anos, estuve tamén traballando 3 anos como provisional, despois marché a Tui, outros 3 anos, e ahora xa hai 5 anos que estou aquí. E onde vive? Eu vivo aquí en Membrive, concretamente no barrio de Mourelle, no camiño da Cova, que vai hacia o río. Non sei se coñecedes, que vos tedes ido algunha vez, non sei se vos ou vos vosos compañeiros a ver un muiño que está no río Ifonso, en Mourelle. Creo que sí. Sí? Vosotros que un home ali vos enseña, pois ese home era meu pai. Que consiste o traballo? Pois eu son mestra e intento educar e enseñarle cousas a estes nenos que o terceiro ano que están comigo, pero algúns non me aprenderon aínda, Sarai. Eu son mestra de infantil e estou cos nenos en 3 anos, en 4 anos e en 5 anos. Tes unha relación co Colexio de Chans? Sí, no Colexio de Chans eu estuve hai xa bastantes anos facendo as prácticas. Cando eu estaba estudiando
para ser mestre, tiñamos que facer 3 meses de prácticas. Eu as fixen no colexio de Chans. E aparte, os nenos máis pequenos que min, máis novos da miña zona, iban a estudiar casi todos o colexio de Chans, que pasa o autobús por ali, por Mourelle. Eu non fui ali a estudiar porque cando era pequena ainda non existía ese cole, só existía este. De nada. Marco, estamos na residencia da Casa de Bembrive para facer unha entrevista a unha traballadora. Estamos na residencia para maiores de Bembrive e vamos a entrevistar a unha traballadora. Hola, buenos días. Buenos días. Chámame Trini. Que se te traballo? Son peluqueira da residencia para pacientes físicos. E aparte servimos desayunos, facemos un pouco de todo. Gusta che con traballo? Moito. Cantos anos vas traballando? En xullo 7 anos. ¿Es una relación que cuáles son chance? Soy vecina de Bembrive, pero non teño relaciones por eso. ¿Qué está en Bembrive? En Camiño da Mina. Camiño da Mina, en subida a Miraflores. ¿Llevas trabajando en esta residencia o en Sí, en esta residencia 7 años. ¿Traballaste en alguna otra residencia? No. Sempre traballei de peluqueira en peluquerías, pero bueno, é a primeira vez que traballo en unha residencia de ancianos. É difícil o traballo con ancianos? A veces, para mí, por non movilizarse ben, por non mover a cabeza, non botar hacia atrás, están rígidos, algúns probleminhas hai, pero levase ben. eso? Sí, hai de todo, un poquinho de xeño, a veces sí, xa que en general, pero... Que che gusta máis traballar aquí na residencia ou en outras peluquerías? É distinto o traballo, que con un